Escándalo, es un escándalo. Sabemos cal é, Miro, sí. Pois todos dicían que había que mandarme a Eurovisión. Dicían que había que mandarte a prisión. A prisión. Como se nota que tedes pouco oído para a música? Programa de hoxe, neste primeiro programa, non podíamos ter un mellor padriño que nos acompañara que o señor Ernesto Chao. Ernesto, moitísimas grazas por estar aquí con nós. É un placer, Carlos. Regresas aos escenarios. Sí. Regresaches aos escenarios. Regresas ao Centro Dramático Galego cunha obra que se chama O Profesional, que está aquí en Compostela, no Salón Teatro, dende o pasado venres, non? Foi a estrea. E que percorrerá toda Galicia, despois imos dicir Galicia e fora de Galicia, e despois imos dicir a todos os sitios que vai ir. Canto tempo levabas ti sin estar no Centro Dramático Galego? Pois, como ti viseches, bueno, realmente non é un regreso aos escenarios, porque eu a través da miña compañía Lagarta sempre estive máis ou menos aí. Sí que é un regreso ao Centro Dramático Galego. Facía 14 anos que non traballaba na compañía pública. E cal fora a última peza? Vallinclán 98, por iso me acordo polo ano 98. Pregunta, antes de rematar e así vimos ver outra cousa. Que é para ti o mellor e o peor de Santiago? O mellor, eu que sei, bueno, Santiago como cidade é unha beleza, toda ela, para min, disfruto moito. Agora que vivo nas aforas, que vivo en Ponteulla, cando veña a Santiago a redescubro continuamente, non? É moi habitual atoparvos aquí.